Dende a plataforma Queremos Galego denuncian que o decreto obedece a intereses políticos non educativos porque deixan en mans dos centros a escola do idioma no que impartir as clases. Alumnado de primeira e de segunda, eu quero saber como vai a funcionar se no Xesús Golmar, por poñer un exemplo hipotético, claro está, se no Xesús Golmar se dá en castelán medio, se dá no Manuel Rivero en galego e se dá en Vilatús en inglés, cando os nenos cheguen a secundaria, que vai a pasar? É unha responsabilidade terrible, como ben apuntou o meu compañeiro, fíxose con criterios puramente políticos e non se fixo con criterios pedagóxicos. A nivel pedagóxico estamos cun fracaso escolar nos nosos centros dun 25%. Denuncian que hoxe en día segue a haber diglosia e que se está a crear un problema que ata de agora non existía. A determinados grupos minoritarios que parece que son os que realmente dictan a política lingüística de Feijóo. Grupos minoritarios galegófobos non poden xa engañar a ninguén máis que a súa galegofobia, non toleran ver o galego. Foi un decreto feito con criterios políticos. A resposta que está a ter este borrador, pois que consideramos que vai ser moi grande. De feito, xa está anunciado que institucións como a Real Academia Galega se opoña, o Consello da Cultura Galega igualmente, os sindicatos de ensino están todos en contra deste galego. Feijóo estáse quedando só. Queremos Galego convida tamén a asistir a unha mesa redonda sobre o decreto do galego que se celebrará este mércores ás 8:30 da noite no Instituto Ramón Aller. Intervirán o profesor de inglés do Instituto Laxeiro, Xosé Manuel López, o voceiro de Xuíces para a Democracia, Luís Villares, e o empresario lalinense Rafael Cuíña.